Boas tardes a todos e todas. Son historiador do MUNCIT, o Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, e quero darvos unha pequena mensaxe antes da vosa próxima visita ao museo. Cando veñades, anímovos a observar todo con moita atención: as máquinas, os instrumentos científicos, os inventos e cada un dos obxetos que atoparedes ao longo do percorrido. Cada peza ten unha historia que contar e axúdanos a comprender mellor como vivían as persoas noutras épocas e como a ciencia e a tecnoloxía foron cambiando o mundo. Porén, gustaríame que vos fixásedes especialmente na sala Patrimonio. Nela atoparedes obxetos que forman parte da nosa historia e da nosa memoria colectiva. Son pezas que nos permiten descubrir como era a vida no pasado, que costumes tiñen as familias e como evolucionou a sociedade ao longo do tempo. Despois da visita, propóñovos unha misión moi especial. Coa axuda das vosas familias, poderedes buscar na casa obxetos que teñan unha historia interesante: fotografías antigas, ferramentas, xoguetes, utensilios ou calquera elemento que axude a explicar como eran as cousas noutra época. Con todos eses materiais, poderedes crear a vosa propia exposición. Máis adiante, converteredesvos en auténticos guías e historiadores, explicándolles aos vosos compañeiros e compañeiras de educación infantil o significado deses obxetos e as historias que agochan. Deste xeito, non só aprenderedes vós, senón tamén axudaredes a outras persoas a descubrir e valorar a importancia da cultura, da historia e do patrimonio. Agardo que desfrutedes moito da visita e que vos convertades en grandes investigadores e investigadoras do pasado. Moitas gracias e vémonos pronto no museo.